A gardería de Meis recibiu este martes a visita do delegado da Xunta na provincia de Pontevedra, unha visita que organizou o alcalde da vila para que Cores Tourís puidese comprobar as mellores que se realizaron no centro cunha achega da Xunta de Galicia. Era algo importante, aínda que non está dentro da gardería, sino que está fora, pero todos os pais estaban reclamando pois máis seguridade, que o exterior da gardería estuvese nunhas condicións nos que os nenos puideran disfrutar máis deste entorno e, bueno, en gran parte gracias a o que nos aportou a Consellería, pois conseguimos facer este tipo de adecentamento exterior, como podedes ver. Uns 22.500 euros que aportou a Administración Autonómica para a instalación de novos xogos infantís e a mellora do patio principal. Onde se fixeron unha serie de inversións tanto exterior como tamén compra de mobiliario por interior da propia gardería, con inversión de unha axuda da Xunta de Galicia de 22.500 euros. Estes investimentos melloran a Escola Infantil de Meis, que na actualidade atende a uns 39 cativos.